Que tal, saúdos? Pontevedra terá que incrementar a súa chega económica para as obras de abastecemento de auga. De contado ampliamos. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. O Concello deberá aumentar en 767.000 euros a chega económica para as obras de abastecemento de auga a Pontevedra e a súa ría que está a executar a Sociedade Pública Aquaes. Unha vez coñecido o custo real de intervención e os fondos FEDER que se destinarán á mesma, os concellos implicados teñen que facer un reaxuste das cantidades achegadas. Xa sabemos cal é a aportación de fondos FEDER e sabemos tamén cal é o custo real de todas as obras e, polo tanto, as variacións que hubo, que neste caso son incrementos, se aplican a cada concello dependendo das infraestructuras que cada concello ten, non? Polo tanto, todos os concellos teñen un incremento de obra, depósitos, tuberías, medicións, cousas destas. Pontevedra, Marín, Poio, Sanxenxo e Vilaboa teñen que aumentar o capital destinado ás obras do novo abastecemento. A Boa Vila asumirá un maior incremento ao ser onde máis obras se teñen executado. No 2018 contemplase unha chega de algo máis de 2.682.000 euros fronte á cantidade de 1.914.000 apuntada na adenda de 2013. A consignación para este reaxuste financeiro xa está feita nos orzamentos e será levado a pleno este venres para a súa aprobación. O experto en mobilidade Fernando Nebot visitou esta mañá o Concello para explicar ante a Comisión do Ramo o informe elaborado para a actualización da Ordenanza Municipal de Espazos Públicos. Ademais participou no ciclo de encontros Utopías no que conversou con César Mosquera sobre Pontevedra, a cidade que ven. O alcalde de Pontevedra recibiu esta mañá a Fernando Nebot, que ven de elaborar un amplo informe de apoio á Ordenanza de Espazos Públicos e Mobilidade. A continuación, compareceu ante a Comisión da Área para explicar os detalles do documento. De a mellor actualización, etcétera, da ordenanza de mobilidade que creemos que en parte está obsoleta, porque, sobre todo porque a cidade cambiou radicalmente e hai outras necesidades e outros aspectos que contemplar dentro desa ordenanza. Pontevedra tiene, en lo que se refiere a la movilidad amable, en lo que se refiere a la recuperación del espacio para los ciudadanos, en lo que se refiere a la convivencia de usos en el espacio público, muchos pasos dados, y en ese sentido está en un estadio muy desarrollado. Por lo tanto, mi trabajo, a mi juicio, consistía en apuntar una serie de detalles y discrepar de alguna otra cosa, faltaría más. Nebot destacou que en Pontevedra o modelo urbano está consolidado e asumido por todos os cidadáns, polo que só resta estendelo a máis barrios e o rural. Y mi sugerencia es que se continúen extendiendo estas medidas ajustadas en cada momento a la realidad concreta a más barrios que están recibiéndolo poco a poco, como no puede ser de otra manera, porque son inversiones caras, y al mismo tiempo en el rural faltaría más, como ya en muchas zonas está. Sobre o informe, explicou que, a partir dunha realidade avanzada, achega pequenos detalles, como aos que se refiren ao uso da bicicleta ou dos vehículos de mobilidade persoal no espazo público. Creo que es importante limitar el uso de estos vehículos en determinados espacios, como digo aquí, y luego, sobre los otros, es una decisión que tendrá que tomar la corporación. ¿Puede la corporación autorizarlos con carácter provisional hasta que la Dirección General establezca algo más de ámbito aplicable a un entorno mayor? Pues podría ser una solución transitoria. Pero claro, para adoptarla, la mínima responsabilidad de la corporación les exigiría tomar medidas sobre temas relacionados, por ejemplo, con el casco, con la edad mínima, con los seguros, etcétera. Salientou que a preferencia peonil e o uso selectivo do vehículo permite diminuir os riscos e incrementar a seguridade, ademais de favorecer a tolerancia e o respecto mutuo no espazo público. Convivencia que se transforma, faltaría más, como todos somos, en tolerancia, pero eso sí, dentro de las nuevas prioridades. Es decir, no hay una tensión por el uso del espacio público porque todo el mundo ha internalizado esas nuevas prioridades y pasan coches, no se excluyen, y al mismo tiempo todo el mundo sabe que el peatón disfruta de ese poder tomar la decisión en el momento que considere que será respetado. Fernando Nebot ten redactado numerosos plans de ordenación de mobilidade, accesibilidade urbana e mobilidade sustentable, entre outros os de cidades como Madrid, Pamplona, Vitoria, Palma de Mallorca ou Vigo.
Pola tarde dialogou con César Mosquera sobre a Pontevedra que ven no marco do foro Utopías, no 6º edificio. Pontevedra rexistrou un 64% de ocupación hoteleira durante a pasada ponte da Constitución, un incremento con respecto a anos anteriores parece indicar que as Rías Baixas xa non son un destino exclusivamente estival. Esta tendencia ten sido constatada polo Observatorio de Turismo Rías Baixas, que en decembro rexistrou un incremento de 14 puntos con respecto a 2017 e de 6 noutros momentos do ano como a Semana Santa ou a Ponte de Maio. En Pontevedra, na comarca, o promedio de ocupación foi do 65%, en canto o turismo rural acadouse o 40%, 5 puntos máis que no 2017. Destaca na provincia a ocupación total dos establecementos hoteleiros en Vigo para visitar o famoso alumeado de Nadal e das vivendas de alugueiro turístico en Sanxenxo pola celebración da lanzada Ousenreis. En canto ao balance do mes de novembro, a ocupación media da provincia achegouse ao 50%, cifra semellante a do ano pasado. O perfil do turista foi maioritariamente nacional, cun 87% de entre 35 e 60 anos e motivados polo lecer e a cultura. A estancia media foi de 4 a 6 días. E comeza en Pontevedra a programación do Nadal que encherá de actividades a rúa ata o Día de Reis. Na Praza do Concello instalouse unha pista de deslizamento para todas as cidades e as galerías da Oliva acollerán actuacións e obradoiros durante todo o período festivo. A programación para o Nadal en Pontevedra inclúe numerosas propostas nas rúas e prazas da cidade. Vamos a ter actividades de obradoiros, de animación, de actuacións e demais, e van ser deslocalizadas por distintas prazas e rúas da cidade e pois ao longo de, dende o 13, que xa empezamos, 12-13, até Reis. Os xogamos na rúa inclúe unha pista de deslizamento na Praza do Concello e unha tirolina na Alameda. Non só para nenos e nenas, os adultos tamén. Eu sei que hai algunhas persoas que están deseando lanzarse, pero non hai excusa, os adultos tamén poden. Vai haber tamén acompañando actuacións tanto na propia praza como en distintas prazas e rúas da cidade, como decía antes, Loureiro Crespo, na Praza de San Xosé, na Praza de Ourense, na Praza da Ferrería. Para que non falten opcións en caso de mal tempo, nas galerías da Oliva haberá actividades e obradoiros durante as festas. Nas galerías da Oliva vai a ter actividades dese tipo todos os días porque pensamos en que, en vez de instalar unha carpa, aproveitar as propias instalacións que xa ten a cidade, neste caso apoiando tamén o comercio local, que a propia Galería da Oliva, que é un espazo que no caso de que chova se pode utilizar sen ningún problema, e aí sempre vai haber tamén obradoiros. Tamén na Oliva se instalará o Mercado Sétima Feira, que se suma ao tradicional mercado de artesanía da Praza do Teucro. Como a novidade este ano, preséntase o ciclo Cinema Clandestino, que proxectará películas icónicas en espazos especialmente escollidos segundo a temática do filme. Será nos días 22 e 29 de decembro e o 4 de xaneiro. Os espazos nos que se van proxectar están especialmente seleccionados en función do filme. E, ademais, vai haber recreacións en vivo de distintas escenas da película que sexa. Tamén haberá lugar para a música, cos cantos de taberna de Maravallada o 21 de decembro, as danzas de reis da Asociación Trepia o 22 ou os cantares de reis dos Chichisos o 4 de xaneiro. Como mostra da colaboración entre as diferentes áreas da administración local para a programación de Nadal, a Concellaría de Parques está a decorar a cidade con flor de Pascua e ten programada unha sorpresa romántica que se instalará nos Xardíns de San Francisco. A Concellaría de Xardíns tamén está este ano especialmente ocupada polo espírito navideño, abducida, entón, a parte de enchernos a cidade de flores, tennos unha sorpresa romántica para os xardíns da Praza de Ourense, os xardíns de San Francisco. Non podo desvelar moito máis e que vai ser moi retratada esa sorpresa. Ademais de ofrecer alternativas para todas as cidades, as propostas para o Nadal pontevedrés pretenden apoiar o comercio local. Para asistir a estes obradoiros e a estas actividades, que teñen que facer as persoas que estén interesadas, porque son actividades de carácter familiar? Pois levar un ticket de compra. Un ticket de compra do comercio en Pontevedra de calquer cuantía. A programación remata o 5 de xaneiro ca tradicional cabalgata de Reis.
Imos agora ata Poio. Xerardo Moscoso falará o xoves no Casal de Ferreirós da súa traxectoria na música, o cine e tamén o teatro. Unha traxectoria ao servizo dunha ideoloxía política que defendeu dende ben mozo tanto no seu México natal como en Galicia. Berce da súa familia e a segunda identidade a que non quixo renunciar. Esta mañá, Xerardo Moscoso foi recibido no Concello de Poio polo alcalde, que destacou a importancia do galego mexicano para a formación da súa ideoloxía política, nos tempos nos que coincidiron no Teleclube. El foi, quizá, digamos que un mestre para min, un mentor do que hoxe penso, da miña posición, das miñas ideas, descubrir conocer a Xerardo aí naquel no Teleclub de Pollo que había aquí no Mosteiro de Pollo, ali nese época, pois foi realmente como descubrir un novo mundo, casi, diría eu, non? Tamén en Poio iniciou a súa traxectoria no mundo do teatro, ca creación do grupo Santa Compaña. A mí gustaba o teatro sempre, dende a época da universidade, e dende que era neno en México tamén. Entón, montamos Os vellos non deben enamorarse. Era o atrevimento, o risco que fai cando quere facer algo, pois arriesgaste a facer o ridículo, non tiña nin puta idea de como se facían as cousas, pero era un entusiasmo, era a congruencia de levar un grupiño que chamábamos a Santa Compaña coa bandeira galega. E os actores eran estes rapaces. Xerardo Moscoso adiantou en rolda de prensa o que será a conversa que terá lugar no Casal de Ferreirós o xoves 13 de decembro ás 8 da tarde. Falou hoxe e falará entón da súa significación e loita política e social que o levou ao exilio en Suíza no 73, de canción galega e das súas andainas deste e do outro lado do océano. Esa é a cuestión de mañá, ou de pasado mañá. Facer unha plática, porque aínda temos moitas cousas que facer, e se eu podo axitar a través da miña presencia conciencias anestesiadas polo Facebook, polo WhatsApp, polas redes e a tal, pois mira, aquí estou. O cantautor, fundador de Voces Ceibes, falou da súa traxectoria dentro das artes e salientou que sempre foron para el unha ferramenta ideolóxica. Eu nunca pensei que era cantante, nin compositor, nunca fui unha estreliña. O canto final, decíame algún compañeiro. A mí canta o cando eu quero, o que quero é aproveitar a tribuna. Non era falsa modestia, era unha congruencia con unha cousa que para min era un instrumento de loita e non unha cuestión de subir os escalóns da popularidade ou tal. Nado en México, pero cunha forte vinculación familiar e persoal con Galicia, onde estudou medicina, non quiso renunciar a ningunha das identidades. En México foi médico de rodaxe participando en máis de 100 filmes, o que lle devolveu a vinculación ao país de orixe. De volta ao teatro, como a director, fundou a compañía La Gaviota, ca que representou no 2007 a antoloxía Rota sobre textos de León Felipe, nunha das súas últimas visitas a Galicia. O subsector da Agrupación de Tráfico da Garda Civil de Pontevedra anunciou o inicio do operativo de Nadal de seguridade viaria. No marco desta campaña intensificarán sensiblemente o número de controis de alcohol e drogas en toda a rede de estradas da provincia de Pontevedra, para ser especial énfase en detectar os colectivos policonsumidores. O Comité Asesor Técnico do IBEX 35 seleccionou a ENCE para entrar a formar parte do selectivo bolsista. A decisión, baseada en criterios de liquidez, capitalización e estabilidade, permitirá a ENCE cotizar no selecto grupo das compañías con maior liquidez da bolsa española. ENCE sustitúe o Grupo Día. A empresa é referencia na produción de celulosa de eucalipto e líder en enerxía renovable con biomasa. Hoxe comezou en Pontevedra a terceira edición de Novos Cinemas, o Festival de Cine Internacional da capital do Lérez. 15 filmes participarán na competición oficial, dos que 13 son estreas en Galicia e unha retrospectiva da cineasta lisboeta Teresa Vilaverde. O festival estenderase ata o vindeiro domingo 16. Marchamos, segue a actualidade en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá a partir das 9:30 con máis actualidade. Pasen boa noite.